Ola, que tal, señoras e señores? Damosllles a benvida a este espazo informativo da Televisión Municipal no que imos facer un percorrido da actualidade do Concello das Pontes e a súa área de influencia ao longo desta última semana. Hoxe é venres 17 de xaneiro de 2025 e comezamos este espazo informativo debullando máis polo miúdo que supuxo ese pleno extraordinario que se celebraba o pasado luns no que se aprobaba un investimento de preto de 150.000 euros de gasto extraordinario provenientes da Deputación Provincial da Coruña e que irán destinados a diversos servizos dependentes da Concellería de Benestar Social. O Concello das Pontes aprobou co respaldo de todos os concelleiros e as concelleiras da Cámara Municipal as partidas ás que irán destinados os 143.791 euros procedentes do Plan de Cooperación da Deputación da Coruña para gastos sociais extraordinarios de 2025. Estes fondos vanse dividir en 4 partidas, sendo a máis importante a dotada con 112.838 euros e que se destinarán ao Servizo de Axuda no Fogar na súa modalidade de dependencia. Outros 5.000 euros irán ao Plan de Emerxencia Social Municipal e 7.913 euros destinaránse á creación dunha aplicación informática para a xestión do Servizo de Axuda no Fogar. Finalmente, os 18.000 euros restantes terán como fin a adquisición de equipamento médico asistencial. E seguimos falando de benestar social porque esta semana o alcalde das Pontes, Valentín González Formoso, visitaba as antigas instalacións do Colexio Pardo Bazán no que irá situado unha nova residencia para persoas maiores. O alcalde das Pontes, os edís de Servizos Sociais e de Obras e varios integrantes da directiva do colectivo de veciños da Choupana visitaron o pasado luns as antigas instalacións do Colexio da Pardo Bazán, en as que a Deputación da Coruña ten previsto levantar unha residencia pública para a terceira idade de carácter comarcal. Valentín González Formoso encabezou unha comitiva na que tamén participaron varios técnicos da Deputación da Coruña e que se encargaron de explicar en que vai consistir este proxecto piloto, o primeiro de 3 residencias de última xeración e que tamén se van levantar en Ordes e Rianxo cunha inversión de 6 millóns de euros. O tamén presidente provincial deu conta ante a veciñanza deste importante proxecto nuns terreos que ven de adquirir o Concello, pero que se cederán á Deputación para poñer en marcha estas necesarias instalacións, con capacidade para unha trintena de usuarios e usuarias que contarán con habitacións individuais e que, ten outras características, van a estar totalmente domotizadas, con sistemas de telemedicina, alumeado e climatización intelixentes, novos sistemas de rehabilitación ou incluso un horto. Pola súa parte, González Formoso apuntou que, ademais de ofrecer aos usuarios e usuarias un lugar amable no que pasar a última etapa da súa vida, o que se vai buscar é abrir este espazo ao barrio, con actividades de convivencia interxeracional e coa propia veciñanza da zona. A SEMADE, o primeiro DIL, calificou o proxecto como unha iniciativa punteira en Galicia que vai contribuir non só a mellorar a calidade de vida e as prestacións para as persoas máis maiores das Pontes, senón tamén a dos propios veciños e veciñas da Pardo Bazán, coas melloras nas rúas e no equipamento urbano que van completar o proxecto. E seguimos falando de instalacións municipais para darlles conta desa remuda de equipamentos no Parque Biosaudable das Pontes. Unha alimentación saudable, rematar con malos hábitos como o tabaco e, por suposto, o exercizo físico son 3 piares básicos e fundamentais para aumentar a nosa lonxevidade e chegar á terceira idade en plenitude física e cognitiva. Unha moi boa acción pode ser o exercizo ao aire libre e dende o Concello estando máis concienciados neste senso. De feito, polo casco urbano e tamén nas parroquias instaláronse nos últimos anos distintos parques biosaudables, aínda que un dos máis populares é o que se atopa nos xardíns do Campo da Feira. Precisamente, este era un dos primeiros que se poñía en marcha na vila e tras moitos anos de uso e de sufrir as inclemencias meteorolóxicas tocaba unha merecida mellora. De aí que o Goberno Municipal apostase por adquirir novas máquinas de ximnasia para continuar a fomentar o deporte ao aire libre dos veciños e veciñas de máis idade e, por ende, mellorar a súa calidade de vida tanto a nivel físico como cognitivo. A inversión ascendeu a 17.982 euros, que se asumiron con fondos propios e cos que se sustituíron os elementos antigos por 11 novas máquinas, que xa nestes días se puxeron a disposición dos usuarios e usuarias deste espazo. Os novos elementos están ubicados no corredor que colinda coa Avenida de Ferrol e permitirán aos usuarios e usuarias traballar a flexibilidade das articulacións, a musculatura de todo o corpo, o equilibrio, a forza ou a capacidade cardíaca e pulmonar. Entre as máquinas que xa están en uso nesta zona hai elementos dirixidos a realizar exercicios de quecemento, como os voantes ou o timón, equipos para traballar a coordinación como o esquite fondo ou as barras, o columpio ou o ascensor, ideais para traballar as pernas, o abdome ou a capacidade cardiopulmonar, e incluso un elemento de masaxe co que pechar unha rutina de traballo físico completa. E
E cambiamos agora de asunto para contarlles que unha volta máis As Pontes volvía a ser o escenario da campaña de promoción de produtos provenientes da pesca Galicia sabe a mar. A Consellería do Mar volvía a escoller As Pontes como lugar de parada para a súa campaña Galicia sabe a mar. E que unha das food trucks desta iniciativa visitou o pasado domingo o Lago das Pontes coincidindo coa celebración do Campeonato de España de Ciclocross. Durante a xornada, visitantes e veciños que se achegaron ata o Real Pontés puideron desfrutar de distintos petiscos elaborados con produtos do mar, coa fin de impulsar a venda e poñer en valor a labor dos profesionais dos sectores da pesca e do marisqueo de Galicia. O propio conselleiro do ramo, Alonso Villares, tamén se chegou ata As Pontes para desfrutar destes saborosos produtos e da impresionante fin de semana ciclista que albergou a nosa vila. Incluso tomou parte na entrega de premios da xornada. Esta é a segunda vez en menos dun mes que as food trucks de Galicia sabe a mar pasan por As Pontes. E que xa o pasado 23 de decembro tiñamos a oportunidade de desfrutar destes manxares do mar galego, neste caso en pleno casco urbano, a carón do mercado de abastos e con propostas do máis saborosas e atractivas. Continuamos coa actualidade municipal para contarlles que a Plataforma pola Defensa do Patrimonio Industrial realizaba unha nova acción reivindicativa colocando unha pancarta no Concello das Pontes. A Plataforma en Defensa do Patrimonio Industrial de As Pontes sumou o pasado martes unha nova medida reivindicativa en prol da declaración da cheminea da central de Endesa como ben de interese cultural. Así as cousas, dende hai uns días xa se atopa no balcón da Casa do Concello unha pancarta co lema "Defendemos o noso patrimonio industrial", co que unha vez máis queren dar constancia da súa loita por evitar que se derrube a cheminea da central de Endesa. Preto dunha dúcia de integrantes da asociación, co seu presidente Miño Guerreiro á fronte, aproveitaron tamén este acto para conversar co edil de Industria, Ana Pena, que se comprometía a respaldar as diferentes medidas que se impulsen desta entidade para lograr que finalmente a cheminea sexa indultada e logre manterse en pé como símbolo do patrimonio industrial local e do pasado mineiro das Pontes. E pasamos agora a falar de cultura, porque o Concello das Pontes, en colaboración coa Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco, presentaba unha nova edición, a do 2025, do Reto Lector. A chegada dun novo ano é sempre sinónimo de bons propósitos. Os tan manidos deixar de fumar, facer máis exercizo ou comer dun xeito máis saudable, súmase o ler máis libros nestes 12 meses. E para poder levar a bo porto este propósito, nada mellor que participar nunha nova edición do Reto Lector. A Biblioteca Municipal Enrique Rivera Rouco volve poñer en marcha unha proposta que celebra a súa 9ª edición e que inclúe 12 libros de outras tantas temáticas dos que desfrutar ao longo do ano. Por suposto, para os que superen a proba, haberá premio. É que esta edición, ademais de libros, haberá entradas de cine e incluso unha cesta literaria de Nadal para sortear entre aqueles que superen o reto. Ao igual que en convocatorias anteriores, o obxectivo pasa por fomentar o bo hábito da lectura e tamén por dar a coñecer e achegar eses autores e autoras que de seguro non nos plantexaríamos levar para os nosos fogares porque non son descoñecidos ou porque as nosas preferenzas lectoras van por outros camiños. É que o Reto Lector é toda unha oportunidade para mergullarse noutro tipo de historias que de non ser por este programa se cadra non teríamos coñecido. En canto ás propostas para este 2025, inclúense categorías como o cómic, o ensaio, a poesía, un libro dun autor ou autora local, unha obra recomendada polos usuarios da biblioteca, un libro de misterio ou un de relatos, entre outras categorías. Asemade, tamén este ano, se engade unha categoría especial a maiores dedicada a libros e novelas que foron adaptadas ao audiovisual. Para participar, como sempre, abonda con achegarse á Biblioteca Municipal e alí anotarse neste programa. Como é habitual, as propias responsables da biblioteca aconsellarán nos títulos no caso de non ter referenzas nalgunha das temáticas incluídas este ano no Reto Lector, e que a oferta coa que conta a Biblioteca Rivera Rouco é tan extensa e atractiva que incluso vai ser complicado decantarse tan só por unha dúcia de libros. E non marchamos da biblioteca porque este pasado xoves, como xa é habitual, tiña lugar unha nova edición dos Xoves na Biblio. As historias musicais atacadas de cancións e ritmos do máis pegadizos foron as grandes protagonistas dunha nova edición dos Xoves na Biblio. Para a xornada de onte, contouse cunha faciana xa ben coñecida deste programa porque regresaba ao escenario da Casa do Peso a artista Lidia Botana da compañía Bolboreta. Nesta ocasión, a pedagoga coruñesa multiinstrumentista presentou ante o seu fidel público Contos musicados, unha colección de historias baseadas na tradición oral e tamén en diferentes publicacións escritas, nas que a música actuou como unha personaxe máis de cada unha destas aventuras. De feito, o público tamén se animou en múltiples ocasións a acompañar cada un dos retrousos de cada conto, e no que temas como que as cousas non son o que parecen, a reciclaxe ou o respeto polos demais foron algunhas das principais ensinanzas. A ver, como repetimos, digo así.
de aquí para lá, de aquí para lá, imos voando a outro lugar. De aquí para lá, de aquí para lá, imos voando a un novo lugar. Moi ben. Tras a aposta pola música desta semana, os xoves na Biblio contan xa cunha nova actividade en axenda para dentro duns días. Neste caso, visitará as Pontes a compañía Charlatana, cun espectáculo para maiores de 3 anos que leva por título Barquiño de Pau, e onde novamente os máis pequenos e pequenas poderán desfrutar da maxia da música e dos contos. Entre as estrelas brillantes de luz, ven linda lúa, cara oeste, ven linda lúa, antes de que me deite. Barquiño de Pau presentarase o día 23 ás 6 da tarde no escenario da Casa do Peso con entrada libre ata completar aforo. E imos agora cun adianto das propostas culturais do Concello das Pontes porque este mes de xaneiro o Auditorio Municipal Cine Lobby énchese de fado. Non é moi habitual poder desfrutar de preto da maxia da canción portuguesa por excelencia, o fado, dai que dende a Concellería de Cultura apostasen a cabalo gañador da manda proposta musical que teremos nas Pontes para pechar xaneiro. E que o día 31, sobre o escenario do Auditorio Municipal a Lobby, contaremos coa visita de todo un referente do xénero, Lina Rodríguez. A cantante de Tras os Montes vai render homenaxe ao gran poeta portugués Luís de Camões, damando un traballo no que contou coa colabora de todo un referente na música tradicional, neste caso asturiana, como é Rodrigo Cuevas, e que aglutina non só composicións de Camões, senón tamén temas propios de Lina. O que temo, o que desejo, é sempre o que temo vejo, que isso me dera da morte. De maneira me sucede, nunca o que a vontade pede, alma e vida a toda a sorte. De maneira me sucede, nunca o que a vontade pede, alma e vida a toda a sorte. De darme muerte, el morirme es dulce suerte, ojos que os detenéis. Con ganas de darme muerte, el morirme es dulce suerte, ojos que os detenéis. Muerto volved a mirarme, acabad ya de matarme, porque me resucitéis. Muerto volved a mirarme, acabad ya de matarme, porque me resucitéis. Fado Camões é o título do disco que poderemos escoitar nas Pontes nun concerto que está previsto para as 8:30 do serán e para o que xa nos podemos facer cunha entrada na web aspontes.sacatoentrada.es ou o mesmo día do recital, unha hora denantes do espectáculo. E a Casa do Peso acolle durante estes días unha exposición pictórica a cargo do colectivo Artpo. Os corredores da Casa do Peso volven ser estes días o mellor dos escenarios para albergar exposicións e boa mostra e a colección de cadros e debuxos impulsada polo colectivo de artistas locais Arpo e da que poderemos desfrutar durante todo este mes de xaneiro. Máis de medio cento de obras forman parte desta colección e nas que unha vintena de artistas locais, entre adultos e menores, reflicten dende a paisaxe que nos rodea ata a natureza e os animais do noso día a día, e incluso eses heróis de ficción protagonistas de cómics, películas e debuxos animados. Nomes tan característicos deste colectivo como Fernando Vigo, Miri Franco ou Loli Fraga comparten protagonismo con pequenos artistas como Dana Fontao, Inés González ou Xavi Bermúdez e son responsables dunha colección de traballos nos que temos técnicas mixtas, óleo, acrílico, pastel,
tinta e incluso crochet, que serven para dar vida a un cadro do Lago das Pontes, a heróis como Son Goku ou Harry Potter e imaxes do noso día a día, que van dende paseos baixo a chuvia a estampas da Casa do Concello, dun animal do campo ou das flores que temos ao noso carón. Esta mostra, coa que Arpo inaugura o 2025, pódese visitar ata o día 31, de luns a venres de 9 a 2 da tarde e de 5 a 9 da noite, e os sábados de 9 da mañá a 2 da tarde. E antes de marchar, como xa é habitual, facemos un percorrido pola carteleira de cinema que ofrece esta fin de semana a Casa do Peso. En pleno inverno, unha moi boa opción para desfrutar da fin de semana pode ser unha película. Esa de estrea, o éxito do plan está máis que garantido. De feito, para mañá e para o domingo temos novamente dúas alternativas cinematográficas do máis atractivas. Así, para o público adulto, optouse polo thriller papal Cónclave, con Ralph Fiennes, Isabella Rossellini e Stanley Tucci como protagonistas, e onde poderemos coñecer os entrexixos, envexas e loitas de poder en plena elección dun novo sumo pontífice da Igrexa Católica. El cónclave recae sobre usted. Supervisar la selección es una labor que jamás esperé realizar. Serán aislados y protegidos de toda información que pueda influirles. ¿Lo entiende? Nadie en su sano juicio querría serlo. Pero hay hombres peligrosos que sí ansían ese puesto. Muy inquietante. ¿Puedo hablar con usted en privado? Le veo nervioso. ¿Todo bajo control? ¿Cómo han podido ocultarlo tanto tiempo? Jamás encontraremos a un candidato cuyo historial sea del todo intachable. Aunque las hermanas hemos de ser invisibles, Dios nos ha dado a todas ojos y oídos. Tenga cuidado, Thomas. Es un cónclave, Aldo, no una guerra. Sí que es una guerra. Y tú tienes que elegir un bando. Hay un pecado que temo más que ningún otro. La certeza. Si solo existiera la certeza, no habría ya ningún misterio. Cónclave, dirixida por Edward Berger e con guión original de Peter Stragan, proxectarase mañá a 7:30 da noite e tamén o domingo dende as 7:30 da tarde. E xa para o público infantil teremos dous novos pases de Baiana 2, e que tralo éxito da pasada fin de semana, a Concellería de Cultura quixo apostar novamente por este filme de animación e dar unha nova oportunidade a aqueles nenos e nenas que non puideron asistir ás proxeccións da pasada semana. Escrito en nuestra piel. ¡Baiana! ¡Hermanita! ¡Hermana! ¿Pero qué? Llevas fuera 1000 años.
Han sido 3 días, pero he encontrado esto. Es una antigua isla a la que maldijo un dios ávido de poder. Pisar sus arenas rompería la maldición y volvería a unir nuestros pueblos. Sé lo que tengo que hacer. ¿Qué pasa si no vuelves más? El mar nos conecta. Así que vaya donde vaya, siempre estaré contigo. Toma un pedacito de casa. Busco tripulación. ¡Guay! ¡Un granjero en el mar! ¡Toma! ¡Me voy con Payana! ¿Qué pasa, Rizos? ¿Maui? ¡Márcate un yuju! Nos enfrentaremos a monstruos, dioses iracundos. Y caca. ¡Halcón gigante! ¡Vaya caras! Una humana nunca romperá mi maldición. Echo de menos al monstruo de lava. ¡Vamos allá! Baiana 2 volverá a proxectarse na Sala da Casa do Peso tanto mañá como ao domingo dende as 5 da tarde. Como sempre, as entradas xa están á venda na web www.aspontes.sacatoentrada.es e na billeteira da Casa do Peso 30 minutos denantes de cada pase. E non podíamos despedir este espazo informativo sen facer un percorrido pola proba ciclista que se celebraba esta pasada fin de semana no Lago das Pontes e que supuxo a decisión do Campeonato de España desta modalidade deportiva. As Pontes estivo a pasada fin de semana no punto de mira de todos os xiareiros e xiareiras do ciclocross, porque regresaba a territorio pontés unha proba nacional desta disciplina, tras a estrea do noso concello como sede deste tipo de competicións en 2021. O Clube Ciclista As Pontes, o Concello, a Deputación da Coruña e as Federacións Galega e Nacional de Ciclismo daban vida á cita do ciclocross nacional por excelencia, con máis de 700 deportistas de todo o país e que competiron por facerse co título de campeón de España desta modalidade. Victoria da Comunidade Valenciana na categoría elite, onde Felipe Ors na proba masculina e a valenciana Sofía Rodríguez na proba absoluta feminina lograban atravesar a liña de meta cos mellores rexistros da xornada. De feito, o de Alacante facía historia co seu 7º título nacional consecutivo, do que se amosaba do máis orgulloso. Unha medalla que, tal e como explicaba ante os medios, é o mellor punto de partida para sumar un novo podio no Mundial que esta mesma fin de semana se vai disputar en Benidorm. Fácil, ¿no? Sí, la verdad es que es una carrera muy complicada, siempre digo, el Campeonato de España es una carrera con mucha presión y bueno, sí que es verdad que me he encontrado muy bien, tenía margen, he corrido como me gustaba, ¿no? A mi ritmo y sin fallar y bueno, tenemos el 7º título élite consecutivo, o sea que más feliz imposible, a disfrutarlo un pelín. Eso es, y ahora ya bueno, también supongo que pensando en Benidorm, ¿con qué podemos soñar en Benidorm? Bueno, con todo, vamos a pelear para conseguir el mejor puesto posible, lo mismo, es una carrera complicada que los 2 años anteriores lo he hecho muy bien, queremos superarnos, está claro, pero es difícil, pero vamos a estar ahí, vamos a pelear y espero que todos estén ahí animando y volcándose, ¿no? para poder conseguirlo. Por ello, gracias. O catalán Jofre Cullel e o asturiano Mario Junquera completaron o podio masculino. Xa na categoría feminina, a gran favorita Lucía González remataba no segundo posto e non foi quen de sumar un 7º título nacional tras dunha avaría que non lle permitiu superar a segunda posición e os 42 minutos 50 segundos nos que paraba o crono a campeona da proba. O bronce foi para Sara Escueto, do Unicaja Gijón, que remataba na 3ª posición da proba elite feminina. Xa no resto de modalidades, en sub-23, o primeiro lugar foi para Miguel Rodríguez e Marta Betty. Benjamín Noval e Lorena Patiño marcaban os mellores tempos na categoría júnior e en cadetes impoñanse Vega Bilbao e Lucas Lozano. Nas modalidades máster masculino, na franxa de 30 anos, a Andrés Fernández fíxose co trofeo Pontés. En máster 40, o primeiro lugar foi para Isaac Suárez. En máster 50, o ouro logrouno José Luis Rebollo e en máster 60 vencía Marcial Rodríguez. Nas probas femininas, en máster 30 impúxose Beatriz Gallego. Felisa Ares lograba o mellor tempo en máster 40 e Ruth Moll facía o propio na modalidade máster 50. No tocante á competición por equipos, o ouro foi para a Federación Asturiana, que revalida o título logrado o pasado ano en Amurrio. O equipo integrado por Lucía González, Hugo Traviesa, Miguel Llaneza, Pelayo Gancedo, Mario Junquera e Benjamín Noval lograba o ouro no podium, ao que tamén se subiu o combinado galego, que logrou a medalla de prata, e o conxunto da Federación Cántabra, que remataba na 3ª posición da xeral. Ben, pois isto foi todo pola nosa parte. Ata aquí o que deu de si a actualidade do Concello das Pontes e a súa área de influencia ao longo desta última semana. Nos marchamos xa, pero lembren que volvemos o vindeiro venres.
Pero se queren vostedes seguir informados, poden visitar a páxina web vive.aspontes.org ou consultar as diferentes redes sociais do Concello. Tamén poden escoitar de luns a venres contra a 1:30 da tarde no 107.5 da FM o espazo informativo da Radio Municipal As Pontes Hoxe, e tamén poden suscribirse á nosa canle de YouTube RTVUM As Pontes. Que teñan unha moi boa fin de semana.